Chega a volta ao cole e é momento de facer contas e axustar os petos para afrontar os gastos que supoñen matrículas, libros, roupa ou material escolar. Pois o primeiro ano non sei o que, pero bueno, a ver, vai a un colegio público, o material deste ano, a verdade é que bueno, foi algo asumible, non é moito tampouco o material que ten, e despois a roupa a normal, que, o sea, a que lle compro normalmente, a parte hereda o dos seus primos e tal, a verdade é que non creo que teña moito máis gasto, o sea, foi o material do principio, que foron 100 e pico euros e xa está, despois nada máis, o sea, non me vai a supoñer un desembolso moi grande. Son moitos os que non agardaron a última hora e foron facéndose con todo o necesario ao longo deste tempo. Hai moitos padres, hai moitos, bastantes padres que já encargan os libros en el mes de junio, a finales de clase, de curso, e já se están vendiendo já, vamos, non moi asiduamente, pero já se están vendiendo a recoger encargos e já desde o día 1 de julio já están vendiendo a recoger encargos. Di este libreiro que o material escolar non é caro e que en cuestión de libros en primaria os pais soen facer uso do sistema de préstamo debido aos altos prezos. La editorial é la que sube o precio. Nosotros sempre estamos ganando máis ou menos o mesmo porcentaje, sempre o mesmo porcentaje tirando a la baja. Y los únicos que están subiendo en realidad el libro de texto son las propias editoriales. Hay algún libro de matemáticas de segundo de la ESO que cuesta 42 euros. Cuando es un libro que se hace para toda España. O sea, no es viable que ese libro sea de 42 euros. Ese libro que se tiene unas tiradas de millones de ejemplares tenía que costar como mucho 25, 26, 27 euros. Non só os cativos requiren do desembolso económico dos pais no inicio dos estudos e que os alumnos de instituto e os universitarios tamén regresan ás aulas. De comida, pois podes gastar sobre 50, 70 euros a semana. E despois, en gastos, a ver, eu vivo solo, pero a xente que vive un piso compartido, 40, 50 euros, eu creo que máis de 50 euros non suele gastar. Sí, de agua, calefacción. Pois cada ano, se non tens ninguna de cursos anteriores, son 60 créditos, máis ou menos sobre 600 euros. Sempre os pais, ou si fixetes algo así para ajudar? No, a ver, si que hai xente en plan, incluso xente nova que empeza o primeiro ano, estudia e traballa, o paga e todo, e vive solo, non, a ver, axudan os pais, pero non lle pagan todos os pais.